María, tens un conto entre as mans, un conto que é Un rico pastel. Un rico pastel é unha das últimas publicacións de Calandraca, é unha traducción, o autor é Christian Wolf, pero está interesante porque Un rico pastel aquí o o protagonista está facendo eh, está facendo non, en realidade quere facer Un rico pastel porque vai ter a visita de Dona Branca, el, el chamase Don Antón, e vai ter a visita de Dona Branca. Entón, como invitou a merendar, quere facer un pastel, pero non ten moi claro como facelo. Entón, é o de sempre. Cada un que vai chegando vai dando as súas ideas. Como non? sempre, todos te, temos algo que decir. Algo que opinar, efectivamente. bueno, pois pues aquí aparece un coello, aparece un porquiño, aparece un rato, e cada un pois pues, vai delle dando ideas. Unhas millores, outras peores. Mm, sale un pastel original, eh? Bueno, entonces, vamos vamos a decir unha cousa, tamén é para cociniñas, porque temos a receta? Non. Non, non temos a receta. Pero, pero bueno. penso que a podemos sacar perfectamente sí, lendo conto, si, sí, da que ainda uh, que non venga a receita, penso que é fácil pues, de. Os mira, temos eh nun, nun libro eh dous. Primeiro para os cociniñas, para es eh para todos os rapaces ou rapazas que ches gusta a cociña, o que, empeza, o que empezan coa cociña, uh -huh. e ademais para ler, entreter, eh, teño que decir a verdade, sempre parece que me repito moito, pero creo que é bastante importante, as ilustracións son moi orixinais sí, sí, e moi, bonitas. E moi bonitas. Eu, como sempre, unha edición moi, moi, moi coidada. Ade, eh, o que diste eh, o que comentabas antes, que polo polo conto van pasando diferentes animais uh -huh. e eh que dan a opinión, E Cada ¿no? un da a súa idea bueno, de, de da receita, da receita do pastel pues, que queren facer. Pois pues, pues, tamén é eh, bon saber que todos podemos opinar, non? Entón, ao final é claro, dona Branca que opina, eh, pero Claro, porque bueno, ao, ao fin a cabo, o pastel era convidar para Claro. Él. Bueno, pois xa saben, para os máis pequenos e tamén para os maiores, como sempre, un conto de editado por Calandraca, un rico pastel